da Xunta de Galicia na A Comisión Cuarta de Educación do Parlamento debatía a pasada tarde as necesidades dos centros de ensino de Boiro. A deputada Rosana Pérez demandaba á Xunta a incorporación dun especialista en PT para o IES A Cachada. O Instituto conta con máis dun cento de alumnos con necesidades de apoio específico. A Xunta de Galiza estaba advertida desde finais do curso pasado e en vista das previsións que se daban de especialistas para este ano, estaba advertida polo propio centro e pola propia AMPA de que un só PT, un só especialista, non chegaba para todos os nenos e nenas que teñen con necesidades educativas especiais. Quero lembrar que están falando en escritos dirixidos á propia Consellería, están falando tanto ao centro como a AMPA de máis de 100 nenos dunha matrícula total de casi 400, de máis de 100 nenos e nenas no IES A Cachada con necesidades educativas especiais. Pois ben, a Xunta, que ven reiterando que a matrícula do IES A Cachada se reduciu, esquece contemplar a outra parte. É verdad que a matrícula se reduciu, pero hai outra parte que é a parte de que tamén se aumentaron os casos de nenos e nenas con necesidades educativas especiais. Non é esta a única demanda presentada polos nacionalistas que denuncian os recortes nos centros de primaria, como é o caso do Colexio de Banqueiro, que pasou este curso a contar con tan só un coidador compartido co CEIP Praia e Xardín. Que no Colexio de Abanqueiro un coidador pois é compartido con outro colexio, como é o de Praia e Xardín, cando as necesidades educativas pois aumentaron e o que se necesita é que manden un coidador a maiores e non que se teña que estar compartindo o que existía. Pola contra, a Xunta argumenta que está garantida a correcta atención de todo o alumnado destes centros, que teñen unha ratio de alumnos por profesor inferior a 10, mellor que a media estatal. No caso concreto do IES A Cachada, indican que se mantén o número de especialistas dos pasados cursos, malia terse reducido a matrícula de alumnos. Ademais das necesidades de persoal, dende o BNG reclaman tamén mellores en infraestructuras educativas, como é a construción dunha cuberta na Galiña Azul de Praia e Xardín para que as familias poidan resguardarse nos días de chuvia.